E así chegamos á fase final do programa con o noso xubilado polifacético de Xermá de Ramón no alto do plató, a punto de loitar por ese bote. Se vos da casa tamén queredes ter a oportunidade de levarse es cartiños, só tedes que escribirnos ao 618-388-087. As portas do plató da Trápame están abertas para vos e se vos vai tamén tan ben como Ramón, quen sabes, igual acabades co bote. Ollo, que hoxe está en 17.400 euros. Aí o temos. Unha moi boa cifra. Ramón xa ten plan para eses cartiños, pero para iso haberá que acertar, como sabe Ramón, 5 preguntas. Temos 5 temas que hoxe son os que ides ver a continuación. Xogaremos con números estreitos, xornalistas, América e anos. 60 segundos por diante, 100 euros por acerto, e se consigues as 5 respostas correctas, levas o bote, os 17.400 euros. Preparado, Ramón? Sí. Pois veña, moita sorte. E tempo. Números. Que letra grega representa o número de ouro, tamén chamado proporción áurea ou divina proporción? Omega. Non é correcto. Estreitos. Estreito que comunica o Océano Atlántico co mar Mediterráneo separados por Europa e África. Gibraltar. É correcto. Xornalistas. De que xornalista e escritor é o libro Mala Herba? Paso. Paramos o tempo, pois. Paramos o tempo, xa conseguimos un acerto que non está mal nestes 26 segundos, temos máis de medio minuto por diante, e temos que dar con ese xornalista e escritor, autor do libro Mala Herba. Buscamos un xornalista e escritor. Sacamos de diante a de estreitos, cousa que está moi ben, e sigue nos faltando na de números unha letra grega. Letra grega que representa o número de ouro, a proporción áurea, esa divina proporción. Letra do alfabeto grego. Veremos logo que agochan as categorías de América e de anos. Preparado para continuar, Ramón? Sí. Pois veña, atento. 34 segundos por diante. E tempo, non é correcto. América, cal é o principal ingrediente da tradicional comida caribeña chamada patacón? Pataca. Non é correcto. Anos, en que ano deixou Augusto César Lendoiro a presidencia do Deportivo? 2014. Paramos o tempo. 2014, dixo Ramón, veremos se é correcto ou senón. O que é seguro é que temos que buscar na categoría de América un ingrediente principal da tradicional comida caribeña chamada patacón. Que é o patacón? Sabemos que a pataca non, ten que ser outro ingrediente. Dalle voltiños para esa segunda volta, intentar sumar algún acerto máis e máis cartiños pro teu peto. 20 segundos por diante, veremos se 2014 é o ano no que deixou Lendoiro a presidencia do Deportivo. Preparado? Sí. Pois veña, que seguimos. E tempo. É correcto. Números. Que letra grega? Alfa. Non é correcto. Xornalistas. De que xornalista e escritor é o libro Mala Herba? Manuel Rivas. Non é correcto. América. Cal é o ingrediente principal da tradicional comida caribeña? O repolo. Non é correcto. Números. Que letra Beta. grega? Gamma. Non é correcto. Xornalistas. E tempo. Manuel. Ata aquí. Pero moi ben xogado, Ramón. Ben aproveitado os segundiños, pasando rápido, metendo respostas e conseguindo aí 2 acertos. Imos de recordar as que nos faltaron. O xornalista, autor de Mala Herba é o pontevedrés Manuel Javois, gran xornalista galego. En América buscábamos un ingrediente do chamado patacón e era o plátano. O plátano. É o plátano o que nos faltou, e esa letra grega que andabas a buscar era a letra Fi, en honor aí a Fidias, o escultor Fidias. Inda así, moi bo papel, 2 acertos, 200 euros que van para Xermade con Ramón. Parabéns, amigo, moi ben xogado. Mañá volverá Ramón e mañá tamén xogaremos polo bote, que estará en 17.600 euros. E agardamos por vos. Vémonos. Ata a festa.